Estamos aquí na comarca de Monterrey nunha obra de rehabilitación do castelo. É unha obra pública da Xunta. Fai meses que detectamos que os traballadores que están aquí das subcontratas, que a súa vez son estranxeiros en Portugal, teñen unhas condicións que non teñen nada que ver co que se rixe aquí por o convenio colectivo provincial da Ourense. Reclamamos por galegos os nativos da Lameira, os que na lixeira arrincan peixe no mar. Están a facer un mínimo de 10 horas diarias, por culpa do retraso da obra en sí, están a facer sábados e incluso domingos, non cobran según táboas, veñen co acordo do empresario portugués de cobrar por horas, non se sabe moi ben a que horas, rondan entre os 8 e os 10 euros a hora, non disfrutan vacacións, o sea, si paran un día por calquer razón non cobran, si collen un festivo non cobran, si a UTE pecha porque é día de convenio, que non suele pasar, ou un festivo eles non cobran, ou veñen traballar ou non cobran, co cual están nunhas condicións pésimas con respecto aos daqui, que xa son pésimas por si solas. Estamos a comprobar que eles están sendo explotados no noso país e con obras públicas, o diñeiro sale das arcas públicas e teñen que velar e preocuparse de que as condicións de todos os traballadores sexan de onde sexan iguais para todos. E nós, ante a pasividade das administracións, posto que xa fixemos as denuncias en prácticamente todas as obras da provincia de Ourense, onde se dan estes feitos, que son casi todas, decidimos como federación dar un toque de atención tanto aos empresarios como ás administracións.